Vou sin frenos. Pasoume que nunca me pasara. Non dormín que a risa. Tema Bad Bunny. Esa imaxe é a imaxe da decadencia. Que fixo Bad Bunny? Ten talento. Esa imaxe é a imaxe do éxito de saber poñerte en radares, pero en macro é o mesmo. Que fixo? A el súdalla, sabes? El vai e dille a calquera cala a boca. Se ti non soubeches o que había que facer para chegar aquí sen valer un peso, é o teu problema. Mais o problema é da sociedade toda. É a sociedade do mediocre. É así. Unha pregúntase: como se chega aí? Pois chégase desde a ignorancia organizada. Chégase en que agora aquí aplaudiu alguén isto e eu aplaudo porque, joder, se está ben. Entran os capitais simbólicos, malos outros, pero moitas veces o capital simbólico ou tal, sabes? Non o cuestiones. Non o cuestiones porque este que non val pa nada. Outro día subín un vídeo amosando os meus cadros. Contei a miña historia como artista. Unha infancia inteira de par dun pintor de primeirísimo nivel. Pero ese cuadro non val para... Bueno, vivo nunha vila que ten un movimento artístico da hostia. Eu nunca tive un lugar aí. Non vou dicir que non hai xente con talento. Hai xente con talento. Agora, dígomelo certo tamén, En Carballo, a formación técnica que eu teño en pintura tena moi pouca xente ou ninguén. Que se premia? O talento que xa tiñas? A formación? Ademais, adquirida durante moitos anos? Non. Claro, eu despois, joder, eu ríome, porque hai un tempo había unha exposición de un artista moi recoñecido. Eu vino nas redes e dixo, Dios mío, son cartulinas molladas que se arrugaron e as colgaron aí. E vías a xente mirando con... É que, joder, é unha performance, como se houbera algo que mirar. Sabes? Observando, como se estivesen mirando un cadro, o que... Pois porque ti entendes e aprecias, sí, o trazo ou... Non había trazo, non había pintura, era un monocolor de textura. Non había luz, non había volume, non había nada. E a xente quedan aí observando, pois porque é así que se admira a arte. E isto é con todo. E, joder, aquí hai un momento que te rís. E hai un momento que é o máis doloroso no que ti dis. Vivo na puta sociedade do mediocre. E teño dúas opcións. Unirme aí, aplaudir, incluso decidir ser unha mediocre, unha borna no vestir e facer cousas performativas, ou priorizarme desde a dignidade. Dicir, eu non son iso nin quero ser. E nesa tolemia, joder, hai xente que... Porque é o que digo eu, toda Galicia enténdase, toda esta cousa de relevancia, porque se deixan levar. E ao final é o de Bad Bunny. Pódelo ver ao lado da tua casa en moitas cousas, joder. A escena Bad Bunny, que dis ti... Estás vendo persoas di, que talento ten? Que fixo? Que aporta isto á sociedade? Ou facer o grande exercicio de Hannah Arendt.
Cando dentro de 50 anos estean contando isto, que van decir de min? Sí. Eu creo que tes dúas opcións. Baixarte dai ou, claro, polo medo as exclusións simbólicas que ti recibes, pois dicir, non, pois vou, por medo a que me chamen tonta, pois prefiero selo. Joder, é que o resumen é ese. Non? Para que non mo chamen, pois por sono. E acabas, joder, eu quixen ser como a todo mundo. Eu miro hoxe, desde lonxe, persoas que eu tiven en alta estima, en alta consideración. Joder, a min dame vergonza allea. Digo, que admiraba eu desta xente? E non me importa dicilo. Digo, porque eu estou aquí, ó meu. Random de pacotilla. Home, random de pacotilla serei. Pero o que non vou ser é unha mediocre convencida correndo atrás dunha peseta, me cajo en diola. Nin dun aplauso, nin dun like. E en Galicia, pois, ademais, en moitas cousas, cajando por riba da nosa cultura, da nosa memoria colectiva, poñendo 4 persoas que os Bad Bunny, joder, que é que temos que aplaudir iso por riba da nosa historia, da nosa memoria colectiva, dos nosos símbolos. Enténdese, a cultura. Joder, tamén Bad Bunny cree que é Freddie Mercury. Pero non é, hostia. Por que hoxe non hai Freddie Mercury? Non, porque hoxe os radares están defectuosos, chico. Tiran a peseta a la mierda. E punto. E pasan todos os sitios. E velo como hai unha alienación, joder. Eu cando dixo o do ensino, que dixo eu, hostia, un sindicato inteiro. Os movementos artísticos. Sabes? Dime a min, hai pouco, joder, aparte que xa me toca no persoal e tamén me podo enfadar. Hai pouco, un pintor, aquí en Galicia, non moi relevante, porque xa non nos hai, falando cunha forma moi elaborada de que facer o proceso completo como se facían antes, que el non se imaginaba facendo todo iso, que el aprendiu outro estilo, un estilo que é como a facer a casa sin acementos, por exemplo. E eu, que mamei todo, sabes, que me puxaron ali ca paleta, ca orde de cores, que aprendín os nomes dos pincéis, o nome do pelo do pincel, para que cada pincel, os tipos de aceites, os tipos de... Sabes? Joder. Bueno, é que ti, é que é iso que faz. Bueno, sabes? Pois morrerei aí, que, joder, que é un traballo tamén interior que fixen, dicir, pon en valor para ti o joder, o privilexio que é hoxe ser unha pintora con toda esta formación, e poño un valor para min, joder, porque non me chaman, hostia. Aquí hai uns anos, polo 25N, houve unha exposición de artistas nos putos locais sociais, joder. Unha obra de cada un. Pois o Concello non se lle ocurriu, joder, dicirlle a Eva que trae a un. Bueno, pois é que sí. Pois tens que vivir con eso. Que sei, eu non son Bad Bunny. E non é un ataque ás persoas en concreto, é unha descripción xeral do que pasa en sociedade, hostia. Non o estades vendo? Joder, eu non podo estar sempre enfadada, porque senón eu estaría moi... Hostia, estaría enfadada ou estaría frustrada ou teríame matado. En plan, dicir, hostia, todo o que puto fixen na vida, sabe, vai acabar random de pacotilla, eso que pintas é unha merda, falas cun... que tamén mo dixeron... falas con reviravoltas dialectais,
Madre Dios. Pois, canto máis me apartei da sociedade e miro de lonxe e vexo que todo é esa imaxe de Bad Bunny en todos os campos especialmente de relevancia, pois miro desde lonxe e digo, hostia, non me quero frustrar, prefiero me rir. Parecevos mal que me ría de vos? Non, é que encima é ese momento cala porque que te van denunciar. É que eu xa dixo, no puto mundo que vivimos, un día denuncianme a min por decir que Bad Bunny non vale un peso, cona. Los Bad Bunny de la gallejidad. Que é verdad. Hostia. Pero nada máis. Vou intentar recolocar a cabeza. Porque, en serio, que intento vivir neste mundo dicindo, mira, non ten solución, isto vai todo á merda. E, pois, precisamente, cando vexo os Bad Bunnies e cousas así, digo eu, que van facer en Galicia? Temos o noso fenómeno Bad Bunnies, non me refiero en música, senón social. Claro, é o que digo eu, esta xente vai facer algo por nós. Vai facer algo por conservar unha lingua e unha cultura. Cando unha editora, por exemplo, transforma fotos de referentes culturais e os pon en pelotas e sexualizados e todo isto, e a xente, wow, que original. Pois esa é a xente, eses son os intelectuais, eu son a random de pacotilla. Todo ese material queda aí, o xicarrede, sabes? Entra por aí a Big Data. Claro, logo chega a inteligencia artificial e preguntaslle de Galicia. Entendemos? Joder, a ti, pa que agora che aplaudan e ir na moda do que estea de moda, unha crise de creación, que como non sabemos crear, collemos o que hai, e que isto é moi Walter Benjamin tamén, a reproducción infinita da arte é a decadencia da arte. É arte poñer a Pondal de pirola colgada aí ao lado. Sí, eso é creación. Eso é un puto atentado. Ademais debíamos de pensar, en Galicia debíamos de pensar que a xente relevante está facendo isto. Non é unha cousa que ti podes denunciar, cona que me queren denunciar a min. Estáno facendo. O Consello da Cultura Galega ten material aí, en plan, este material é moi interesante desta época histórica. Dios mío, da xeración nós, a xeración, que xeración é esta? Bueno, eu pregúntome moitas cousas. Pero hai alguén aí porque teña un mínimo de capital simbólico, que non sexa random de pacotilla, que diga, parade xa. Pois non hai. Eu non o vou dicir. Eu vou facer vídeos, se me dá a gana, senón mañá marcho daqui, eu que sei. Non escoitade podcast de la gallejidade, eu que sei. Pero tamén me pregunto por que temos que calar. Por que eu debería sucumbir a ameazas de denuncias por dicir isto? Fagámoslo o exercicio de Hannah Arendt. Que pasa 50 anos despois? Unha artista intelectual acaba, non sei, na puta rúa porque un xulgado lle metiu aí unha multa de 1 millón de euros por denunciar que puñían a Pondal Capirola fora a Rosalía de Castro amordazada, que trazaban ca poesía de Rosalía un rollo que sexualiza.
No, dentro de 50 anos queda moi ben. Só vivimos unha vez, E respecto da memoria común e da cultura e todo iso, é a única oportunidade que temos, de verdad, de coller o legado e honralo. Sí? E deixalo digno para quen ven atrás. Non. A rapazada de agora, pero damoslle un pondal de capirola fora. Sí, e facemos risa diso. Porque a min ese tipo de imaxes pois son unha facer mofa. Facer mofa da nosa memoria. Hai un pobo, que tamén o diría Walter Benjamin, que non é quen de soster a súa propia historia e honrala, é un pobo que xa se destruiu. Pero eu non fun, Eu levo anos, incluso estando en sitios, dicindo estas cousas. E persoas que si tiñan os seus capitais simbólicos decidiron seguir aí. Veña, non, bótalle máis merda. Bota máis merda sobre a cultura que nos une. A min non hai nada que me una a iso. Nada. Úneme un fío de rexeitamento absoluto ao que se fai.